A mágoa, o cambio parouse un pouquiño, as mareas pararonse un pouco, pero a lingua non parouse para nada. Eu non sei que pasou coa poética, coa política, pero, sen dúbida, dende que eu li niso, xa o galego medrou en min, quizás xusto pola necesidade de nomear as cousas. De nomear as cousas e ser consecuentes. Se estamos a falar de que a poesía é algo pequeno, se estamos a falar de que a poesía é algo nobre, se estamos pensando que a poesía é unha oposición, que a outra beira dos mapas é o en vez das cousas, é o que non está amosado non, na realidade máis cotía, xusto o xeito de contar esas cousas ten que ser a través da lingua, a través da lingua e das linguas, e máis de linguas minorizadas, asoballadas, como é o galego, pero tamén como é o asturiano, o éuscaro, o catalán, precisamente o asturiano, vos sabedes ben que está tendo un proceso de oficialización moi duro, moi feo en moitos sentidos, cunhas campañas terríveis, pois cando un decide falar de cousas pequenas, ten que facelo dun xeito pequeno, pero pequeno en tamaño, non en dimensión. Penso que chega moito máis lonxe. E logo tamén fago por unha cousa moi pouco xenerosa, non son eu o madrileño que vai a salvar o galego e que vai a amosar a xente da Galiza o que amos a lingua. Non, verdadeiramente non. É unha cousa moi persoal, que eu desfruto moito. Eu se podo dicir mapoula ademais de dicir amapola, se podo dicir pardal ademais de dicir gorrión, ou se podo dicir xeonllo, creo que son alguén máis teibe, porque o pensamento vai definido polas nosas palabras. Se eu non podo dicir saudade, nunca vou saber que teño saudades. Iso é algo, claro, é que cando estive en América xusto, lin a soidade, bueno, a filosofía da saudade de Piñeiro. E claro, decateime de que isto é o que gusto a sentir, non? O pensamento ben definido polas palabras. E o pensamento, na maioría dos casos, define acción. Entón, só podemos facer, só podemos obrar co que pensamos. E dicir que as palabras que temos. Eu non defendo moitas propiedades. A linguaxe é unha delas. A linguaxe é esa propiedade que sí que defendería ata morte, precisamente porque non é privada, precisamente porque a linguaxe pertence ao grupo, e o galego pertence ás que sodes galegas, aos que sodes galegos, pero tamén pertence a todo aquel que achegase ao mundo da poesía e escoita a Celso Emilio berrar, falo galego porque sí, porque me peta. Pois eu tamén quero falar galego precisamente porque me peta. Madrid, son de Orcasitas, dun barrio que chamábase o barrio dos domingueros, porque os obreiros facían as súas casas o domingo pola noite. As súas aboas son de Castela Mancha, os seus avós de Córdoba, pero unha delas, Mari Carmen, é unha aboa que naceu na Guarda, pero na Guarda de Toledo. Vos sabedes ben que hai 4 guardas no Estado español, a Guarda de Araba, a de Toledo, a de Jaén, máis a de Pontevedra. Pois xusto, quizáves, esa por eses vasos comunicantes dos que falaba Paul Valéry, que a Guarda de Toledo, la Guardia de Toledo, no medio da Secura, da Perechaira, pois va ata a Guarda de Pontevedra, e Mario Obrero pois chega hoxe aquí intentando falar un galego con moitos erros, con moitos pronomes mal postos, con moitos caseranismos. Eu ainda non fixe ningún exame en Celga. De momento, o meu nivel é nivel presidente da Xunta. Eu estou máis ou menos ali. Máis, mellor, moito mellor. Ides perdoar calquera eso que teño. Pero máis alo de iso, diría eu que Mario Obrero, que esta persoa é alguén que aprendeu a cantar, que aprendeu a cantar pensando na poesía, aprendeu a dicir, aprendeu a falar, aprendeu a escribir, como naqueles versos de Juan Carlos Mestre, cando dicía: sabedes vos de quen aprendí eu a cantar? Do grilo e do pardal aprendín eu a cantar. Do humillado e do vencido aprendín eu a cantar. E do pan branco e do pan negro aprendín eu a cantar. A poesía... A poesía faise, sen dúbida, en ese lugar do aplauso, pero do aplauso ao pequeno. A poesía non está, creo eu, nin tampouco Mario Obrero, non sei, pero sinto que non están ninguno dos dous nas grandes tendas ou nas grandes empresas do textil mundial. Están máis ben nos fallados de librerías como a Librería Paz, hoxe, compartindo, sobre todo. Se obreiro alguén é unha persoa que comparte, que entende que a clase obreira,
a clase con un apelido obreiro, é esa que comparte os